hai pouco saliu unha noticia na prensa de... Sabedes que hai campeonatos de todo, e tamén hai, non sei se sabíades, campeonato do mellor profesor. E hai un chaval que se chama César Bona, aí está de Lovendo, de Zaragoza, que foi escollido o mellor profesor de España. César Bona se chama, aí estamos vendo, nas súas clases. Ele é, según este estudio, según este concurso, o mellor profesor de España e próximamente será o candidato español ao campeonato do mundo para escoller o mellor profesor do mundo, campeonato que se celebrará ahora, dentro dunhos días, en Qatar. E nós, en Land Rover, que sempre estamos apostando pola educación, non podíamos facer outra cousa que chamar aquí o plató de Land Rover o peor profesor de España. Olá, que tal? Bueno, digo ben, recibimos aquí, hola, boas tardes. Que tal? O peor profesor de España. Como se chama? Que non lle preguntei. Digo, como se chama? Que non me acordei de preguntar, Joan. Cal é o seu nome? No, é un nome, só o nome, como se chama? Como se chama? Eu? Sí, usted. José Luis. Dixéronme a min. Dixéronme, vai empezar por preguntas difíciles, vai te meter nun apreto este... Bueno, non pasará, non pasará. Vante a corralar, así que, por favor, Non hai problema, profesor. Prefiero que non me fagan preguntas difíciles. O que se supoño que si sabe vostede que foi escollido, elexido, o peor profesor de España. Isto sabe, non? Sí, claro que sei, sí, dixéronmo. E non sabe vostede o que costa traballar, o que costa quedar de primeiro dos peores. Sí, é difícil, hai moita competencia. É moi difícil, sobre todo aquí en España, que hai moita competencia de nuestro señor. Sí. Entera un... Non aplaudades tanto os que tedes profesores, O sea que en España é moi difícil conseguir o título de peor profesor de España. Moi difícil. Hasta me deron un diploma, pero non sei onde me tín. A ver, si é difícil... Non terá algo para beber, porque está un pouco nervioso. Trae un pouco de agua. Algo de augas, pode ser. Digo eu, si é difícil ser o peor profesor de España... É moi difícil, Imagínese o que vai ser ser o peor profesor do mundo. Non, aí nada, aí é fácil. Nun momento que eres o mellor de España e despois o resto do mundo, tampouco hai competencia. É como a Jamaica, por exemplo, non? Sí, como a Jamaica. Jamaica é potencia. Efectivamente, que en Jamaica se gana os 100 metros lisos de Jamaica, o Mundial ganan o seguro. Bueno, eu falaba dos porreros dali de Jamaica, non? Que ali xa eres o que de máis marijuanero dali, e ali sempre... Moitas gracias. Digo, unha cousa... Vaso non fai falta, gracias, Recordes que estamos falando con José Luis, escollido peor profesor de España. O Mundial para escoller ao peor profesor do mundo, igual que ao mellor, para escoller ao peor, vais a celebrar, teño aquí apuntado, en Qatar. En Qatar. Por que en Qatar? Porque debe ser onde máis burros hai, non sei, non me digas. Burros en Qatar, por que hai burros? Están celebrando o Mundial, isto é porque Qatar son moi burros do nuestro señor, Que ti conoces Qatar? Qatar que... Gracias. Ya lo que... No, así, perfecto, gracias. Había unha serie na galega que cantaban Qatar, Qatar, que mo foi levar. Digo, por que son burros en Qatar? Qatar son... Porque ti mira o calor que fa en Qatar, non? Calor, para ver... Qatar é unha zona de calor. 50 grados poden chegar. Má Canarias, tranquilamente. Pois en Qatar xa fai calor de por sí e non van e lle manja un desierto ali en Qatar. Sabes? Pois estou un pouco nervio, tens que perdonarme, Dino unha cousa, dicía eu que...
É igual, é igual. Estou un pouco nervioso, dígame. Vamos cambiar de tema. A ver que tema me metes, porque eu... Ben, non me digo eu que axudaríalle moito a ser o peor profesor de España este problema que siga habendo neste país de que cambian cada pouco tempo a lei de educación. A lei? De educación. Educación. Educación soname de cando hai que sentarse ben para comer, no, digo, no fales. Digo que o teño máis difícil porque lle cambian a lei primeiro a LOE, a LOCSE, a LOMCE... Todas. E esto, o peor de todo desto é que foron cambiando a lei e non avisaron dos da consellería. Eu, por exemplo, no meu colexo non dixeron nada, que eu saiba. Eu fun traballando, tampouco... Aí, falaba... Escoitei... Escoitei unha entrevista ao mellor profesor de España que falaba el, falaba o mellor profesor de España, sí. Falaba da importancia das familias. Sí. Que pensan os pais dos seus alumnos de que lles dé clase o peor profesor de España? Dos meus están encantados. No, os pais teños encantados. Pero por qué? Porque os pais están encantados de que, ti imagínate, non hai a cousa que máis de fastidia un pai que chexe un fillo á casa e sepa máis que el de calquer cousa. Eso é verdad, que non sabe para facer os deberes. Os meus alumnos non saben nada, nada. Os pais están, a verdad, sí. Iba a dicir o seu homónimo, non é? O rapaz que foi elixido o mellor profesor de España, el dicía... Tamén ten mérito, tamén ten mérito, sí. El dicía que el non usaba libros de texto. Non sei que opina usted de eso. Son dúas cousas distintas. El dicía que el non usaba libros de texto. Correcto. Son dúas cousas... Usted tamén, como él, pensa que non... Eu penso parecido, que é un tema por un lado, outro polo outro. O libro de texto, hai que comprarlo. Hai xente vivindo deso. Pero na miña clase non se lle toque. Bueno, aquí dicía que non usaba libro de texto porque usaba xa a internet. Sí, claro, a internet. Eu, por exemplo, non me gusta. Internet non... Eu internet non lle vexo futuro. Claro, internet non quero o futuro. Eu non quero preparar a un alumno para que cando algo que te enseño eu non che vaya para nada no futuro. Que carallo enseño eu en internet? Nada. El dicía tamén este profesor que traballaba moito ca creatividade e ca imaginación. Eu imaginación, por exemplo, sou... Eu, imaginación, moitísima. Eu sei unha persoa con moita imaginación ou calcar outra cousa, Eu, imaginación... Ten usted imaginación? Se espera un pouco, creo que sí, Tamén lle mollei isto. Este señor, este colega seu, tuvo que mandar, para que elegira o mellor profesor de España, tivo que mandar uns vídeos, que os vimos aí, uns vídeos donde se vio o seu traballo, sabe? Moi ben, moi ben. Usted mandou, que tuvo que mandar? Eu mandei tamén. Mandou un vídeo? Mandei un vídeo de Betamás. Un vídeo de... É unha cousa que está traballando moito agora. Un formato Betamás e Laserdisc. É o que máis está... Está se gravando casi todo un eso e eu mandei nas dúas copias por se non tens unha cousa outra a outra. Digo yo, es que él, o mellor profesor de España, tuvo que mandar un vídeo de como eran as súas clases e vamos a ver o vídeo que mandou. Eu mandei un vídeo tamén das miñas clases. Vámonos a ver, vámonos a ver. E que aporta isto? E podes saber que aporta este vídeo? Non ten calidad, é un vídeo de coñecemento do medio. Porque era un hormigonero, non é? E non ten calidad porque ao ser no formato este igual vai demasiado avanzado. O Betamás. O Betamás e o Laserdisc é unha cosa que te disparas, sabes? E non está... Bueno... Que lle vai dicir? Eu estou seguro, polo que estou falando con vostede, José Luis, sí, é que vostede é mal profesor, eso teño claro. Sí, eu non conozo outro peor, No. Espere. Eu teño claro que vostede é mal profesor. O que non teño claro é que seña vostede o peor de España. Home, eu non...
Que decir, pues, ahí estarme ofendiendo, ¿eh? Pues, bueno, no, pero a ver. Si me dan un título, será por algo. No, no, pero... A ver, José Luis, enténdeme. Que yo veo que usted es un mal profesor, veo que es un mal profesor, pero que seño peor, no tengo datos. Pero vamos a ver, yo poñolle pruebas aquí, se quer. Yo vine con un alumno, por ejemplo. ¿A tú pues un alumno? Ya sabía que ti me podías dar una voz, podías me decir, ah, no, no, no. Quiero que vexan los meus alumnos, ¿eh? Troxose un. Troxose un. O mejor que tengo. O mejor. O mejor. Claro, o mejor profesor do peor profesor, o mejor alumno do peor profesor es o peor alumno. Despéjame aquí, no sé. Un seo que me estás contando. Eu troixo o millón que teño. Eu non fajo distinción. Eu non fajo distinción. Eu o millón e o peor, eu para mí é tudo igual. Aí sí que son igualitario. Troixo o nin lle sei o nome porque non lle sei a ningún. Neno, ven, neno. Por aí, está por aí, un aplauso. Aí, ven. Hola, que tal? Moi boa noite. Eu ben. Moi boa noite. Cara, que chama lle neno... Aí levo con el desde parvulitos, así que mira. Todo o que sabe, aprendiño eu. Pouco repetidor, non? Bueno, pois o chaval, pois é o que hai. Hola, boas noites. Non lle fales, que el de transmisión oral non traballa nada ainda, eh? Estamos traballando outras cousas, eso ainda non empezamos, nada de nada. Boas noites. Podía lle facer eu... Ah, teño que... Mira. Dime. ¿Podes hacer una prueba para ponerle un ejercicio para ver si realmente es usted el peor profesor del mundo? Te puedes hacer lo que quieras, pero este no va a saber nada, ¿eh? Son el peor de todo, ¿eh? Pero ponemos una prueba sin xelo. Ven, ven conmigo. Bueno, sin xelo tampoco, todo sin xelo, ¿eh? A ver qué pasa, ¿eh? Chaval, ver que este nada de nada, ¿eh? Una prueba nada más, ¿vale? Vamos a la. Voy a chupar para él, ¿pa él o para mí? No, para él, para él. Ah, verdad, que se me relaja. Es un ejercicio sin xelo, ¿vale? Ven, sin xelo non hai nada, xa cho dixo eu. Sin xelo non hai nada. Eu creo que este sí, mire. A ver. Facemos aquí. E facemos aquí. Moi ben. Dous puntos. A pregunta é... Tomo o rotulador. Son dous bolos de pan. Non, son dous puntos. A dous puntos. Dous puntos, dous puntos. Dous puntos son. Pero non dous puntos dun enriba do outro, que xa é outra cosa, eh? Dous puntos, chaval. Márcame a distancia máis curta entre os dous puntos. Aí vas a un sitio. Sí. Sí, sí. Era. Vas marcar xa así, sin pensar. Veña, marca, a ver. Vas a... Xa verás, xa verás. Deixo, deixo, deixo. Deixo, deixo. Repítolle, a distancia... Ai, vai a mona, aí vai. No, non digo nada, non digo nada. Tu, chaval, ponte aquí. Ponte tranquilo, marca a distancia máis curta entre estes dous puntos. Sí, home, se faime un FP, sí, va, aí vai. Aí ondar, mira que mona. Ai, mira, mira. Xa con la madre que te parea. Ai, que simpático, eh. Espera, que che bicho. Unha raya, a vivir. A distancia máis curta entre dous puntos. Que? Es, es. ¿A distancia más curta entre dos puntos? No. ¿Es recta? Bueno, depende. A distancia más curta entre dos puntos es... Puede ser así, sea mejor carretera. Cuidado, eh. Fixo bien. Fixo bien. Estamos bien, Hugo. Sinto ter que dicirlle po seu currículum que o chaval fixo perfectamente, acertou a distancia máis curta entre dos puntos a recta. Petí. Te estás indo pa sentir, non? Pásala aí, home. Pásala aquí, home, pásala. Que non me pille, aperte que enxerse xa as cousas.